Horas e horas, sen pensar en nada. Coruxa, por que non sales a xogar? Ti que non te podes aquí metida. É que está chovendo. Ai, esta xuventude. Cando eu era novo, había choiva que non na casa. Oiches, pai, estou pensando que teño que facer algo para perfeccionar a mecánica Está feiticeira. ben, pero non roas o palo ás 8, senón non poderás voar. É que xa estou farta de facer sempre as mesmas cousas. Xa son unha bruxa maior. Se cadra ti poderías axudar. Un canguillo de sapos, un caldo de lagarto e remexemos ben. Por certo, que era o que me dicías? Ti nunca entendes o que che digo. Non é iso, miña rula. Dicía, pero é igual, tanto ten. Isto xa está a puntiño. Perdoa, que me contabas? Ves como non entendes cando che É que falo? estou preparando un novo feitizo e non me podo entreter. Falamos máis tarde, paréceche? Un novo feitizo, un novo feitizo. Queres feitizo? Pois toma feitizo. Agora vas ver. Por todos os sapos e mouchos, que aparezco unha morea de moscas e arañas tamén. Paso, hoxe toma que ten. Sei que non entendes o meu idioma. Ok, dixen que non saio e non saio. Encontramos unha cova nova polo noso club. Deberíamos ir ver enseguida. Tes moita razón. Papá, vou sair, venme buscar. Aquí falla. Ah, xa sei, verdad, que foi, non che estilo dar. Ah, de onde saíu esta cantidad de bichos? Estas son cousa de miña bruxa, de quen podía ser? Pero vai cuidado que vou. Coruxa, ven acá agora mesmo se non queres que. Coruxa! Miña nai, bichos, non debes deixar as moscas e arañas na casa. Metinme nunha boa. Adeu, chusco. Hola, papaíño. Nin papaíño nin morcegos nin galiño. Estou farto das túas parvadas. Se segues así, nunca serás unha boa bruxa. A partir de hoxe, nin palabras máxicas, nin poderes máxicos, nin nada. No, por favor, a vasoira non. Papá, papaíño, prométoche que. E nada, a partir de hoxe, nin viaxes, nin moscas, nin nada. Non me fagas iso, por favor. Vale. Mira, atenta e toma nota. Para levantarte o castigo tes que ir alí onde viven os humanos a facer unha boa obra. Non me fagas iso, por favor. A mí que me caen ben os humanos, non os aturo. Era o que me faltaba. Total, por unhas moscas de nada, é que eu teño mala sorte. E aínda por riba ter que aguantar eses humanos rabudos. algo. Claro, sabes unha cousa, non son tan malos os humanos. Mira, ben, a comida xa está preparada. Que ben, cóntame que teño aquí para comer. Pois prepareiche dúas comidas, tortilla de patacas e patacas con... Non.